Queres a miña axuda? Pense ben antes de decidir. Que tal isto? Que tal isto? Permíteme facer unha suxestión. Imos coller un atallo. Chamemos enfermos. Imos ir á escola. Xoga ao póker. Teño unha idea. Que tal isto? Déixame pensar niso. Pense niso. É hora de que te cortes o pelo. Gustaríache vir tamén. Que recomendas? Aposta. Queres a miña axuda? Pense ben antes de decir. Que tal isto? Permíteme facer unha. Imos coller